A beleza da Illa de Arousa casa ben coa cultura. O programa Cultura nos Cons lanza a súa cuarta edición escollendo algúns dos puntos máis singulares da costa insular. Este ano as actividades repartiránse entre o Condo Navío, o do Forno e o Portiño. A nos parecen os espacios moi singulares, non? E entonces intentamos levar ali propostas culturais. A idea foi aproveitar o talento xa existente na illa e reforzalo un pouco. Ese reforzo talento local chega este ano da man de artistas galegos de renome. Nesta edición, Vitu Coneira de Ruxe Ruxe actuará coa banda Quilma e Rosa Cedrón cantará coa Coral Polifónica Municipal. Aí está o bonito, non? De que un ano pois, a banda de música tocou con Budiño, a Coral con Uxía, Emilio Rúa tamén. O ano que ven seguramente contaremos con María Costas, que é unha voz maravillosa. Incorporamos talento, damoslle un impulso tamén ao traballo neste caso da Coral, que intentan novas cancións, danlle unha nova dimensión ao seu repertorio e sobre todo o bonito é a conxunción de todo eso, esa paisaxe, esa luz. Antes desas actuacións musicais, o Cultura nos Cons vai arrancar o vindeiro martes cunha ruada polos Cons na compañía do propio Carlos Blanco, de Kiko Cadaval e do grupo de música Dorna. Este tipo de propostas para o alcalde da localidade son un gran reclamo en pleno mes de agosto, unha iniciativa consolidada que compre seguir impulsando. Xa está consolidado, xa é a cuarta edición, estamos moi contentos da acollida deste ciclo e esperamos que este ano sea tamén do agrado de todos os asistentes. Pues agradecer a Carlos, a Conde Tres Pés e a Davila por este magnífico cartel que nos preparou para este ano xa por segundo ano. E convidar a todos os veciños e veciñas e a todos os visitantes que acudan. Todas as propostas serán de balde.